Boa, rapaces. Chámome Víctor. Estiven buscando o meu talento moito tempo. Pensaba que o talento era como os tesouros dos piratas. E por iso pasaba o tempo facendo buracos no xardín. Pero só atopaba os osos que enterrara o meu can. ¡Guau! No es lo que buscabas. Y lo sabes. Logo descubrín que o talento estaba dentro de min, que non era algo físico. Por iso, tentei imitar aquilo no que os meus amigos tiñan talento. Entón, probei a pintar. Pero só me saían monicreques. Que bonito paxaro. É un autorretrato. Ah, é que é abstracto. O deporte tampouco era o meu. Túa, Víctor! Outra vez! ¡Zas! En toda la boca. Tentei a química, pero a mestura foi demasiado explosiva. ¡A tope de power! ¡Wop! Ata o procurei en internet, pero só me saían vídeos de michiños. Ahora vas y lo tuiteas. Pero un día descubrín que o talento estaba na miña voz. E non, como vedes, non son cantante. O que realmente sei facer ben é explicar cousas. Por iso, son actor de dobraxe. E este talento sérveme para contarche que ti podes atopar o teu e axudar a descubrir o dos teus compañeiros. Sexamos piratas, pintoras, deportistas, científicas ou youtubers. Todos temos un talento distinto. Pero só a suma de cada un deles pode facer un mundo mellor, no que haxa igualdade de oportunidades para todas as persoas, con e sen discapacidade. E ti, sabes cal é o teu talento? Participa no concurso 11 e descobre o teu e o dos teus compañeiros. Axúdanos a mostrar ao mundo que todos temos un talento que nos fai especiais. Porque descubrir o teu talento cambia o todo. Transforma o cotián en extraordinario. 32 concurso da 11 e a súa fundación.